A Xunta contempla nos seus orzamentos para 2024 un investimento nas comarcas do Salnés e Caldas de case 30 millóns. Deles, 14 quedarán no Salnés e a metade destinarase a obras de saneamento e depuración de augas. Fora diso, unha das partidas máis folgadas irá para Vilagarcía, pero o novo centro de saúde, o que destinarán 2 millóns. Iso sí, esa partida específica non figura no borrador, pero os populares explican que irá con cargo o plan de dotacións de infraestructuras sanitarias. Se ponen 2 millones para el centro de salud. Esas partidas que non encuentran, que non saben mirar, pues están aí, hai 2 millones para empezar el centro, en donde nos parece que non sé por qué tienen que estar poniendo en duda que non se vaya a hacer. Ademais, en Vilagarcía consígnase unha partida de outros 2 millóns para a ampliación do CIF Bouzabrei. Cambados é outro dos municipios máis beneficiados da zona. Vemos que las mayores partidas vienen para concellos que son con alcaldes socialistas, como puede ser Cambados o Vilagarcía, en donde no es por colores, está claro que el dinero no va según el alcalde. Pois en Cambados salienta a ampliación da lonxa e melloras na depuradora e no saneamento. Tanto BNG como PSDG coinciden en que esas son partidas fantasma que se repiten ano tras ano nos orzamentos sen chegar a executarse. Non representa nada novo porque son partidas orzamentarias de moi antigo, de obras que se están prometendo constantemente e que das tres que se fala, que son a lonxa, a mellora da depuradora e a mellora da rede de saneamento, só unha delas está iniciada, que é a mellora da rede de saneamento. E lamenta o alcalde que non haxa partidas propias nin para a Praza de Abastos nin para a compra do asilo. O Concello de Cambados non ten nin capacidade financiera para adquirilo, nin tampouco competencial. Volvemos ao de antes, non podemos asumir máis competencias cando a financiación que temos é moi deficiente. O rexedor avanza que a través do Grupo Socialista no Parlamento van solicitar a inclusión nas partidas deste asunto e o da Praza de Abastos. Tamén tira do grupo parlamentario o alcalde da illa. Luis Arosa avanza que levarán varias emendas para que a Xunta non se esqueza do municipio. Están e se le espera a Xunta para os presupostos na illa de Arousa. O alcalde di que só figura unha partida específica de 100.000 euros para saneamento que nunca se executa. Entre as medidas de Arosa reivindicarán a reforma do paseo do Cantiño e tamén melloras no colexio. O colexio ahora mismo xa se lle dixo tamén na reunión que tuve co delegado da Xunta, ten unhas deficiencias tremendas, o pabillón de Quinto non ten accesibilidade e os baños están nunhas condicións lamentables. Despois o pabillón de dirección, que é o que está ao lado, ten un problema de filtracións de agua que veñen polo tellado, a parte do tellado da cuberta que ten amianto. Tamén nas últimas horas comparecía o BNG para criticar as contas da Xunta pro Salnés pro ano que ven. Os nacionalistas cualifícanas de tomadura de pelo. Din que de novo se volven repetir partidas que nunca se executan e que se esquece o goberno galego de fondos para sectores clave para a comarca como é o mar.